Epa! A miña tempada de camareiro que andaba cunha bandexa en dun lado para outro. Mi madriña, moito se traballa, en hostelería, moito. E os de sala, os de cociña traballan, pero os de sala, cuidado, chapó con eles. Salen profesionais agora que merecen moito máis do que están recibindo, de verdad, porque cada vez deberíamos de buscar máis esta xente profesional que salen desas escolas. Viva a xente de sala do restaurante, xa non digo os de cociña, pero de sala, chapó, e hai que pagarles ben, como merecen. Bueno, 4 cousiñas, como sempre. Ben, hoxe síntome moi orgulloso da receita que vou a facer. Por sinxela e porque é algo que fago moitísimas veces. É algo que eu penso que moitos xa sabedes e tal, pero moitos tamén vades agradecer que vai a ser cas obras, estas que chamamos obras, que ríome eu desa palabra, non? Para usala con respecto a comida. Sobras, non, moitas veces precisamos desa elaboración, dese efeito de facer, para chegar a facer, por exemplo, unhos tacos de aproveitamento. Neste caso, imos a facer unhos tacos cunha agulla de tenreira que supónse que a partir de agora vai nos sobrar sempre. Eu non sei que pasa, pero cando facemos o cocido na casa, a orella, todo o mundo vai a por ela. A costela de porco, boa. O touciño xa non dejamos, vamos, a veces non chega á mesa, xa se pon como pincho antes. O fuciño do porco, a cachola, todo. Pero a carne fresca, eso parece que sempre queda. O zanco de polo, quen lle bote polo, ou cocido, porque outras cousas tan bonitas de Galiza que dependendo da zona, do lugar xeográfico, faise dun xeito un cocido, faise do outro, non? E outra das cousas que sobran e que é moi común en todos os cocidos é a carne de tenreira fresca, non? En donde sobra a agulla. Pois, por aí vai o asunto. Si que é certo que esa carne de tenreira fresca, porque sobra, faltalle ese sal, ese toque afumado, non? Que ten a cachucha e demais. Pero nosotros íbamos meterlle caña con un saborazo. E para iso, precisamos duns chourizos, uns bons chourizos, non? Para facer con estes tacos. Uns chourizos, a ser posible, afumados, da terra, dos nosos, dos mellores que hai no mundo. Así que por iso temos o gran Rafa Durán. E nada, hai que chamar por él. Rafa, chourizo! Home, Xoanqui, tampouco foi falla que me insultes, non? Home, o embutido. Que confianza, pero... O embutido, o embutido, claro que sí. Se o chef quere chourizo, nos viñemos onde están os millores chourizos de Galicia, ou uns millores sitios, en Barbude, na Estrada, o reporteiro recadeiro sempre disposto para servirte. Pois xa estamos dentro de Embutidos San Martiño con un dos... Eres o responsable? Sí. Ou están por aí os máis... Os máis responsables están por aí. Están por aí, non? Están supervisando. Exactamente. Porque cantos anos levades facendo isto? 20 anos. 20 anos. Sí. É que claro, son, como digo, sempre o reporteiro recadeiro, veño con a miña tarefa e a de atopar o mellor chourizo para que o noso chef Xoanqui se luza en plató. Vale? Este bo chourizo, non? Eu penso que non vai ter problema ningún, que lle vai a gustar, suele gustar sempre, e vais a lucir, é o mellor. Unha cousa que quería decir tamén é que cando viñamos e aparcamos o coche aí fora, había unhas recendo xa a chourizo, a embutido, a que sí? Eu xa non o noto, ves? Non? Non. Pois non, sí, é moito. E ademais creo que tes o inferno aquí detrás, non? Exactamente. Aí está onde pasan despois de estar aquí, de facelos aquí, pasan a estar colgados aí durante 2 semanas. Durante 2 semanas. Gustaríame velo. Pero antes quero facer mención a isto porque eu recordo na matanza na casa como era, de que xeito se facía desa maneira artesana, non? E lenta, sobre todo, moi lenta. Non hai moitos anos que o estamos facendo así. Antes se facía atando a man e todo, e aquí empezamos así, de feito. Canto producides ao final do ano? Semanalmente, se podría decir que nas épocas máis fortes estamos en 4.500 kilos aproximadamente, sí.
Caramba, moi ben. Por que non me mostras o inferno? Vamos Que alá. tamén quero que vexa xente. Moi ben. Sí? Veña. Por aquí? Por aquí mismo, mira, pasa. A ver ese inferno. Bueno, pois aquí o tes. Ah, Aquí é donde... que maravilla, amigo. E aí están as brasas aí abaixo. Exactamente. Carballo e laurel. Sí, sí. É E o consigues típico. isto. Exactamente. Aquí agora botan eso, 12 a 14 días, é unha curación lenta que vai a sempre de dentro hacia fora, nunca de fora hacia dentro, se non quedaría humidade dentro e se poñería ácido. E nada, e despois a degustalo. Xoanqui, vale, che non. Si Xa sabía eu. Pois xa os mandamos. Moitísimas grazas, Carlos. A vos, aquí E a Rafa. seguir dándolle duro, Non queda outra, hai que seguir. Dá boa conta dele, Bravo. Sí, señor. ¡Mua! Mirad, isto é para poder unha toalla por riba e facer vaos. Que arrecendo, é impresionante. Imos aprender a facer unha salsa moi básica de chourizo. E a medida que vamos facendo, vamos comentando as alternativas para facelas, ademais de facer nesta receita, as alternativas que temos para facer con eles. Así que comezamos a traballar. O primeiro que imos a facer é poñer a cocer a carne. Eu non teño a sobra do cocido que falaba antes, pero imos a facer esa sobra. Porque se non a temos, a facemos, simplemente para xustificar esta receita. Por qué? Porque está che bo. Non hai máis, non lle dedes máis voltas. Por iso a facemos, porque está che bo. E porque parece moi interesante, moi interesante, que aprendades a traballar con estas cousiñas que se fan en nada para poder dar a cea aos cativos, a xente da casa. Parece moi interesante. Así que o único que imos a facer agora é coller un pouquiño de auga, un pouquiño bastante auga, para poñer a cocer a cocer a carne. Aquí, pois, esta carniña, pois, o mellor leva unha hora e pico. Vale, todo depende. Non lle vou botar nin sal, non lle vou botar absolutamente nada. O único que vou facer é, a medida que vai sacando espuma, vou coller, escumar, ben escumadiño, para deixar o caldo ben limpo. Porque, evidentemente, despois de cocer esa carne, esta auga convértese tamén nun luxo. Isto non se tira, esta auga non se tira. Esa auga sirve para máis elaboracións. Así é como traballamos en Está che bo, encántame. Non se tira nada. Nada. Aí, traballa arreo. E agora comezamos ca segunda parte desta maravillosa receita. E digo maravillosa porque creo que nunca o fixemos en Está che bo, pero imos facelos. É unha salsa que tanto para os caracois como para o cangrexo de río, mallado. Que lle incorporo eu cando fago os caracois? Os caracois ao meu fillo maior, o Gael, flipan. Os caracois en sí, os coces, os comes, que non teñen sabor. E o cangrexo de río, tanto hai. Entón, ou lle metes tralla no sabor, nunha salsiña, ou senón vai a quedar moi insípido, non ten moita gracia, non? Entón, con esta salsiña que imos a facer para estes tacos, imos facer tamén, vai a ser a mesma salsa que podemos usar para estas dúas cousas. Por exemplo, porque o abanico é infinito. Comezamos, mirade. Como non? Unha cebola, non pode faltar. Esta vai en cru. Estos tomates imos relalos. E aquí teño un pouquiño de tomate concentrado. Vai, tomate, isto e o chourizo. Bueno, confesar que este chourizo solamente así, está fresquiño, pero solamente así, solamente o recendo, dá ganas de coller e botar, non sabes? Como a colonia, por aí, porque é impresionante, boísimo. E despois xa sabedes que en Está che bo somos moi braviños, todos e todas. E gustan ese picor, non? E entón, por eso acompañamos unhos chiles. Vosotros non lles botedes, pero nosotros, como aquí non se tira nada, e é certo, todo papamos, pois papamos o noso gusto. Cal é o noso gusto? Botei un poquinho de picante, que eso mola e tal. Hai catro aí jaibotas que veñen por detrás de decircho. Pois por aí andamos.
Por aí ven o conto. Isto ve en cru. Isto e a leituga, evidentemente, tamén para acompañar, para refrescar un pouquiño a boca, que tamén vai en cru. Así que comezamos poñendo un chisquiño de aceite de oliva virxe extra no fondo da tixola. E aquí rustrimos esta ceboliña branca. Vale? Doado, cantas receitas en Galicia comenzan rustrindo unha cebola. Xa expliquei algunha vez, verdad? Non quero ser pesado, de por que usamos tanta cebola e por que é tan común en todas as receitas, non? É o mellor sistema de ligar unha salsa, de que teña corpo. Despois sí que existe, podes ligala con moitísimas cousas. Temos aí a Santi, comeza agora o ciclo superior de cociña. É un craco, tío. E claro, está niso, está aprendendo como se ligan, e está todo super técnico e tal. Dá gusto falar con esta xente, joder. Porque o que querades que non é a miña experiencia de por vida, pero a cociña que se fai agora mesmo nos institutos, a formación que se fai nos diferentes institutos que hai por toda Galiza, non quero mencionar, en Pontedeume, en Compostela, en Ourense, é para quitarse os sombreros, salen auténticos profesionais. Antes falaba, porque apetece mencionar a xente de sala, que hai que valorarla como se ten que valorar. E cuidado, porque estáse convertindo nunha das profesións máis bonitas, máis recoñecidas que é ahora mismo neste país. Entón, estes rapaces que salen deses institutos, solamente por salir deles con un aprobado, por favor, un respeto moi, moi grande. E non hai mellor respeto que o profesional, evidentemente, o humano, que eso temos que ter todo, pero profesional. Así que chapó con eles, Moi ben. Mal momento estivemos vivindo este ano 2020. Pero é o que hai. Aquí en Galicia dicimos así, é que é o que hai. É que é o que hai. A partir de aí nos consolamos todos, choramos xuntos. Se non é polo COVID, é por unha cebola. Eu agora mesmo non lle vou botar loureiro, pero na casa, se non touvese estes chourizos, botaríalle loureiro, por exemplo. Por exemplo. Neste caso non. Por qué? Porque quero conservar ao máximo o sabor destes chourizos. Porque non fai falta probarlos para ver a calidade que son. Entendes? Simplemente por eso. Estoy aquí ahora hablando, están falando. Digo, non sei, están falando. Están dicindo, cómeme. Vai, Vale. E aquí imos rustrir a cebola, pero ben rustridiña, Ben rustridiña. Que saquen eses azucres, que colle ese arume atorrado. Culler de pau. Aquí teño unha. Moi ben. Veña. Aí o temos. Un pouquiño de sal, vale? Xa agora, eso, E agora, baixamos para poder traballar noutras cousas. Isto xa casi comeza a ferver. Dentro de nada comezamos a escumar todo. E seguimos traballando con isto, cos tomates. Imos a relar un par de tomates. E para cá. Ben. E ben. Aí está. Bueno, a panadería onde vou eu todos os días, Lourido, en Vilagarcía, aí xa fan os boliños preñados de chourizo. Fan uns boliños así pequeniños, eu de vez en cando, unha vez a semana ou así, mercolle para os cativos, non sabes, para a merenda e tal, os boliños preñados de toda a vida. Pero, indo a onte, comentaba con Alex, un cámara que íbamos para casa os dous, e comentaba da calidade do pan, non? Que temos aquí en Galiza,
joder, de como mola, ¿no? De como podemos presumir, porque sigue, bueno, eu pouco viaxei, pero o home este, o cámara este, andou por todo o mundo, por aí adiante, e sabe o que é o pan galego. E faláballe, contáballe, de que ahora xa non o fai meu sogro, porque agora, claro, vai maior e xa non pode con esas cousas, pero unha das cousas, falábamos das cousas máis ricas que existen, non? Con respecto á carne. E sí que falábamos da tenreira, de que, unha tenreira, un chuletón destes de tenreira con 60 días de cámara de curación ou de 90 días, que é increíble, non? O sabor que adquire, marcarlo nunha prancha, eso é brutal. Estou falando de terra e tal, non? De das carnes que temos aquí, nós, e que traballamos nós, o povo galego. Hai cousas máis ricas como un anaco de touciño frito. Que pode ser san ou non, aí hai que discutir. Bueno, discutir non é nada que discutir, porque non, hai moita grasa. Ou un bo anaco de chourizo frito. Hai cousas máis ricas. E retomaba o meu sogro, que antes o facía, ahora xa non. Como non o pode tomar, non? Os demais que se joden por aí adiante, pasa de nós, non? Pero antes o que facía, cando facía o pan, facía unhas boliñas así altas como esta tábua, non tiñan máis. Amasaba o pan, espreía pan, bueno, facía empanadas e tal, non? Pero collía unha bola desas, entón, co dedo, collía un lisco de touciño, un lisco de chourizo. Enterraba un lisco de touciño, un lisco de chourizo. E aí, ao forno de leña. Teño que dicir algo máis. Teño que explicar o que salía de aí. Con que se humedecía esa miga de pan. Aquilo era un espectáculo. Colesterol a punta pala, vale. De acordo, poñémonos a dieta 3 días despois. Ahora, o disfrute. O disfrute non o leva, vamos, non nos quita ninguén o disfrute diso. Ven para aquí, Pelexo. Uns bons chicharróns, uns bons liscos. Eu creo que é a festa do lisco en Somozas. E te chegan as navidades e tal, e engordas. Aquí non fai falta que cheguen as navidades, para aquí enseguida collemos e entramos en pecado. Entramos en barrena en pecado. Bueno, encantados. Que pasa? Agora temos o coñecemento para saber, dice, de noite que vamos a cear? Se tomamos isto, de noite unha ensaladiña, Pon un vaso de leite para a cama. E mañán tamén castijados un pouquiño. Un peixe branco, cocidiño, cunha pataquiña e aire. Entón, así, imos negociando con nós mesmos, non? Porque temos que cuidarnos nós, Se non nos cuidamos nós, vai cuidar de nós, a ver, non esperemos, Que veño o chollo feito. Vale, reservamos. Chouri, come here. Aquí te teño. Vale, vale. Abrimos. Imos ver a tona que ten, porque o mellor vai con tona e con todo, Quitamos. Canto magro, Dios mío, que cousa rica, por favor. 12, 15 días, decían, non? Desde logo o teñen estudiado, Porque eu creo que está no seu punto. Increíble. Deixademe dar unha voltiña a isto. Ven para cá. Aí, xa comenzamos a torrar. Vedes? Xa comeza a torrar. Estou no número 6, pouquiño a pouco, vale? Pouquiño a pouco. Ben. Eso é. Que maravilla, por favor. Que cousa rica. Pois o que falaba antes, este chouriciño fresquiño, metido nun papel adal, nunha lareira, metido aí, no medio do lume, un par de minutiños, nada máis. E despois, nun molete de pan, que me decides? Vale. Vaime chejar con un, Si, vaime chejar con un. Pero o que imos a facer, para a cantidade que imos a facer, chégame con un. Bueno, mirade. Deixádeme, porque despois vai todo dun tirón,
Deixádeme que torre un pouquiño esta cebola, que colla a cor necesaria para seguir avanzando nesta receita. E de paso, o que vou facer é cocer a carne, escumala, que xa comeza a hervir, a ferver, e escumo ben, e sigo con vos. É cuestión dun chisco dun ollo. Ata agora. Xa pelando a ceboliña, que vai ao final de todo, a ceboliña fresca. Isto tamén é opcional, lle botades se queredes ou non. A min encanta un anaco de cebola fresca despois nun bocata ou neste caso nuns tacos, excepcional. Igual que, e aquí pegalle moi ben, neste prato pegalle moi ben. Teño a carne cocida e desmenuzada, vedes? Xa teño aí. Listo, isto ten aquí unha pela. Ah, xa está. Vale, perfecto. Moi ben. A carne a teño picada. O chourizo exactamente igual. A cebola, despois da carne, imaginade, estuvo aquí que colleu este puntazo. Traballade ca cebola en diferentes puntos. Mais, menos, moi cocida, fritida, moi... porque é un aliado na vosa cociña, un aliado para facer diferentes pratos. Vedes, bueno, agora continuamos. Levantamos outra vez o fervor e o que quero agora é sacarlle máis sabor, se cabe, deste chourizo. Por lo tanto, queremos torralo un pouco antes de meter a humidade. Se metemos antes o tomate, o que vai a facer o chourizo vai ser cocerse, que está moi ben, vale? Que vai aportar. Pero así imos a multiplicar por 2 o sabor, Imos a multiplicar por 2, 9, 8, 7. E teñen que quedar o chouriciño, sabedes? Pois como a ceboliña. Así esas esquiniñas que van salindo e tal, que quedan torradiñas e demais. Ese é o punto. Ese é o punto. E despois que se coza nese tomate natural. Bueno, xa non na cociña agora. Agora xa teño medo na rúa. Teño medo na rúa, teño a porta pechada. Teño a porta pechada porque estamos falando do arrecendo, verdad? Joe, mi madriña. Aí está. Aí, teño o número 4 que se vai facendo. Nos, o que falábamos antes, isto sí que é super opcional. Pero como aquí, todo o que facemos, cómese. E como facemos a gusto de comensal de maioría, e como somos moi picantes, pois entonces, para dentro, mi cuate. Dalle alegría ao padal. Aí estamos. Veña, un pouquiño máis, tralla. Tralla meixeiras, 5, 6, 7, 8. Ben, aí vai. Eso nada, un minutiño voulle dar unha voltiña e xa comezamos a elaborar. E despois vou deixar outro pouquiño, porque quero que este tomate que reduzca tamén, que se concentre ben concentradiño. Queremos aquí unha salsiña espesiña, espesa, que ligue moi ben, que non coller o taco e que se nos vaya todo para abaixo, non? Entón, aí buscamos unha salsa concentrada de sabor. Por suposto, si este chourizo para facer un cocido, primeira, xa o tedes cocido, vale, vai tardar moitísimo menos, xa o temos cocidiño, xa, bueno, pero o xeito, o labor é exactamente igual. E pensade que esta salsa, espaguetes con salsa de chourizo, perfecto. Ahora lle chaman dipear, para picar algo, unhas patacas fritidas ou uns bastóns así largo, con esta salsiña de chourizo. Bah. A única condición, que o chourizo sexa así, sexa bo. Bueno, vedes, verdad? Vedes este punto? Agora é o momento de apagar. Mira, é que incluso cambia
O fume xa parece que quere comezar a queimar. Quieto. Non vas queimar, non. Aí. Eso é. Vale. Agora, o único que precisamos é retirar un pouquiño de humidade. Toda esta humidade e facemos moitísimo máis concentrado o sabor. Ora, como os dicía antes, collede un pouquiño de pasta, uns macarrones aí, botades aquí arriba, remexedes. Temos un pratazo tamén, Un pratazo. Unha culleriña de tomate concentrado. Alá vai. Tiven que facelo, ves? Fora, me tiven que manchar no último intre. Mima, ha de estar Pitu. Pitu é que me cambio os mandiles e todas estas cousas. Estaba ahora mismo mirando e dice, me cajo no Xoanqui, xa está, outro mandil, ala para lavar, ala. Todos os días un mandil, bueno, todos os días nos cambiamos un mandil, evidentemente. Evidentemente. Pero vai un con manchas e outro sin manchas. Vai un que van directos á lavadora e outros que hai que frotarlle ali. O mandil. A iso é que me refiro. Moi ben, pois listo, é que non me queda nada máis. Isto... O taco, e o que me queda é cortar un pouquiño a cebola para empratar e punto, nada máis. Vémonos aí, na esquiniña, e seguimos falando, vale? Veña, ata agora, amigos. Cocemos a carne de tenreira, facemos fíos con ela e reservamos. Nunha tixola rustrimos a cebola moi picadiña, incorporamos o chourizo desmiuzado e rustrimos ben. De seguido o tomate relado e 2 culleradas de tomate concentrado. Empratamos os tacos cunha leituga, a carne de tenreira, a salsa de chourizo e cebola fresca en xuliana. Empratamos e listo para comer. Ben, o taquiño. Unha leituguiña non só nos vai refrescar o pagal, sino que ademais vai servirnos como contenedor da salsa para que non nos humedezca demasiado o taco. Milládelo. Como vai o asunto? Agora, esta salsiña, por favor, facedea un día. A partir de aí, bueno, montades un altar na casa con esta salsiña, porque pode ser polivalente, e que non ten un par de chourizos colgados por aí. Ahora, se é desta calidade, cuidadiño, que aquí a cousa cambia. Aquí xa falamos en serio. Aí está. E agora, para meterlle un pouquiño máis de frescor, un pouquiño de cebola, así en fresco, que ademais vai ser crocante xunto ca leituga na boca, e vai a quedar moi, moi, moi agradable. Cun escarbadentes pechamos, vedes, así. E listo para comer, eu que sei. Sabedes cando decimos sin palabras, eu como diciré eso, despedirme. Vémonos, amigos e amigas, ata outro día, que isto ten dono. Chao. Chao. Vémonos.